Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Santiago Fontes, que é o presidente da Asociación Cultural Banda de Cámara Arousa. Bos días, Santiago. Correcto, gracias por vir ata aquí. A vos. Bueno, quería empezar preguntándoche cal é a diferencia entre unha banda de cámara e unha banda normal, tradicional. Pois a banda de cámara ten a peculiaridade que está entre un grupo de cámara e o que sería unha banda normal. O sea, vería sendo o que é un grupo de cámara cos instrumentos propios dunha banda de música. Explícome. Hai grupos de cámara, de cuartetos de corda, quintetos de vento, quintetos de metal, de todos os tipos, e hai bandas de música, pero grupos de cámara ca instrumentación propia das bandas de música, creo que é un pouco a nosa novidade, o noso punto diferencial. Sí, nesta zona, desde logo, é a única, e en Galicia non sei se haberá moitas tampouco. Non sei, tampouco son eu, conozco todos os recunchos de Galicia, mellor venche alguén por aí e dixe, pois eu teño, vale, moi ben, pero que eu sepa, polo menos, que non sepamos que teñamos constancia firme, non. É unha agrupación, unha plantilla moi versátil por eso, porque tanto te podes adaptar ao repertorio de banda, como de orquesta, como grupo de cámara, como tal, entón estás aí no medio por estar entre a banda e o grupo de cámara, podes coller un pouquiño dos dous ámbitos, dos dous mundos. E nacestes no ano 21, se non No me equivoco. 19. No 19, vale. Contame un pouquiño como foi esa No 19, formación. pois como salen as grandes ideas, moitas veces con amigos tomando algo e dicindo, molaba facer isto, tal, veña, como facemos? Así, avante, veña, tal. E tamén un pouquiño por darlle, pois como surge tamén un pouco todo en función do contexto no que se move a vida en general. Había como unha especie de vacío no sentido de que para algúns proxectos unha banda faise moi densa e para algúns proxectos un piano solo, un grupo de cámara pequeno faise un pouco escaso. Entón sempre estaba así falando con coros, con agrupacións de teatro, con outras tal, e non proxectos nos que nos andábamos tamén, isto ideal era un grupiño de 8, 10 personas, así, tal, os arranxos feitos a propósito para ese proxecto, tal, eso sería o ideal, xuntámolo co grupo de amigos tomando algo, pimba, blanco e en botella. Sí, un pouquiño era o que nós víamos que sería o ideal para certos proxectos, que tal, e que ao mesmo tempo, ter o grupo, tamén se pode propiciar que florezcan ese tipo de proxectos. Claro. E cantos sodes, entón, en total? Na directiva somos 4. Pero despois, en función do proxecto que teñamos que afrontar, basculamos. A mellor con 8 temos suficiente, con 10, 12 máis solistas, 12 máis tal. Vamos facendo o traxe a medida do proxecto en sí, para que sea iso máis adecuado, máis sencillo tamén de ensayar, que menos problemas che dé. Claro. Pois aquí sobra aquí tal, ou aquí falta tal, non. Intentamos planificar o mellor posible para que sea a cousa máis directa, máis, como se di, máis eficiente posible. Porque para a xente que non saiba, que instrumentos hai? Normalmente somos unha flauta, 2 clarinetes, saxofón, oboe, corno inglés, fagot, trompeta, trompa, bombardino, trombón e tuba. E que repertorio? Decíasme que podedes abranguer un repertorio moi amplio, pero, bueno, maioritariamente que o que tocades? Que soledes? Estamos abertos, sí, polo general música clásica, pero, bueno, porque nos cadrou tamén é un pouco máis fuerte do que vimos, que somos máis ou menos todos estudiantes de música, a nivel académico, a nivel tal. Sí, un pouco tamén é o que nos tira. Tamén notábamos que no mundo das bandas e no mundo de tal, que había certo repertorio que non se incluía, caso de Beethoven, caso de Liszt, desta xente, por que non se tal, non sei, ainda non temos resposta. Pero intentamos tamén meter por aí ese tipo de, ou Gershwin, ou esta xente que as obras que forman parte do Museo Musical Histórico Mundial, e por que non vamos a tal, co chollo que eso conleva de facer arranxos para esa formación, pero por que non? E depois tamén un pouco tamén en función dos, como sempre, dos proxectos que nos van chegando. Se nos toca a zarzuela, pois zarzuela. Se nos toca música sacra, como temos feito, pois música sacra. Nós estamos abertos a calquera cousa que máis ou menos nos interese, nos guste, nos parezca
E o público, que tal resposta hai dese público? Porque é unha música que che iba a decir pois, que a veces suele parecer de entrada un poquinho difícil, ¿no? Que o público se achegue a esa música. Sí, Que resposta é un pouco tedes? tamén a lucha que sempre tes neste mundo. Ao revés. Sí. Ao revés. Vilagarcía, ademais, é un pueblo moi aberto a zarzuela, a música clásica. De sobra está o clas, está a infinidade. Cando ven a sinfónica, enches o auditorio, hai moi bo respaldo e moi bo gusto por ese tipo de cousas. Non é por tirar por barrer para a casa, pero é verdade, de verdade o pensamos. Que vou dicir con isto? O público que ven, sí. Sí, pero non sei que vou dicir. Que dices un pouco a loita, non? A loita, sí. Intentamos quitarlle todo o sibaritismo que tradicionalmente temos na cabeza do músico vestido de smoking do século XIX, de tal... No, de feito, no último concerto que fixemos no auditorio fomos de paisanos. Sí? De calle, como quen vai a unha boda dun primo segundo. Tampouco de smoking, nin tal, nin de traxe cerrado, pero unha camisa, un pantalón, tal... Deso de somos humanos, somos xente que facemos música, que nos gusta a música, que non é, o sea, romper ese muro entre o escenario e o público de nós facemos música, vos non, a mellor non, somos... Nós tamén a tocamos, pero tamén estamos escoitando, tamén nos gusta tocar. Entonces, eso non creo. Cada vez creo que tamén o mundo en general que vai se abrindo, ese prototipo, xa che digo, do século XIX, do músico camarero que vai a servir, vai ca pajarita, co smoking, no concerto de Viena que vemos todos os anos. Non sei, pareceme un pouco eso, máis propio do século XIX que do 21 ou 22, se chegamos alá. Non é unha música que haxa que saber para entendela, quero dicir, ao final a música ten que emocionar, non? É algo que a música, as cousas ben feitas, ti vas comer a un restaurante, se a comida está ben feita, dache igual a receta. Pois é un pouco, a mellor se controlas tal, fijaste noutras cousas ou aprecias outro tipo de tal. Pero se o cocido está bo, o porco era bo, o sea, non ten moito máis. Para a preparación, canto tempo, porque me decías antes da adaptación, no, desas obras ao grupo que sodes vos, canto tempo vos leva a preparar unha actuación? Normalmente un repertorio dunha hora e cuarto, hora e media, a min sole me levar un mes. Non 8 horas diarias, evidentemente, pero sobre un mes. Adaptalo. Con calma, sí. E despois os ensaios e tal, como vos organizades? Os ensaios sempre buscamos, eu cando fago arranxo sempre busco de facer todo o que se poida do ensaio no papel. De xeito que o músico cando cheje, o director, que moitas veces toca a min tamén, teñas o maior chollo feito, sea chegar, darlle un par de voltas, mirar 4 detalles e tirar. Entón, 3-4 ensaios solemos facelo, sí. Que tedes agora por diante? Que concertos onde vos vamos poder escoitar? Non se pode contar. Non se pode contar? Confidencial. Non, veña, alguna cousa. Non, porque son proxectos con terceiras persoas, entón non sei hasta que punto... Sí. Igual me topata. Pero sí, para o 2026, para o 2025 xa nada. Pero para o 2026 sí que temos aí un par de cousas bastante... Por aquí, sempre en Vilagarcía ou salides tamén fora? Estes en concreto en Vilagarcía, non temos tocado, como a Zarzuela, fomos a Cangas, a Valga, a 4 ou 5 ayuntamientos agora, non me vai vir, pero sí, temos tocado en Arcade, máis ou menos por onde vaya salindo o rollo. Tamén somos un grupo que temos a nosa vida, temos as nosas ocupacións, entonces facemos cousas cando nos apetece, e cando podemos, e cando temos tempo, e cando non vai a supoñer un atranco na nosa vida, nin que nos vaya a supoñer facer ese proxecto a correr en extremis ou tal. Pois cando temos tempo, nos apetece, nos tal, dámoslle. Tamén é a garantía un pouco de que o que ven a ver nos di, vale, estes chavales están aquí, están disfrutando de verdade, non estás a correr, como a mellor se estás, eu que sei, nun grupo que tens que marcar tens que facer ese número de concertos ao ano, tens que cumplir un convenio, non, vamos por libre para o bo e para o mal. E a ti que é o que máis che gusta tocar, dirixir, ou que parte disfrutas máis? Dirixir non, dirixir é un marrón que flipas. Sí, por que? Porque sí, porque primeiro que eu non é a miña formación, non é onde máis como me sinto, zafas do rollo. Tamén preocúpome sempre, é unha gran sorte que temos nós, que buscamos sempre músicos do noso nivel ou máis, de xeito que sea fácil dirigilos, sea fácil, o sea, como din por aí, tocan solos, a nada que lle afines un pouco, a cousa vai, é o máis agradecido que hai.
Eu, donde máis me tal, nos arranxos. Eu son de formación, son compositor, é onde máis disfruto, onde máis útil me sinto tamén, onde máis chicha lle saco ao rollo. E decías de dirixir, bueno, non sei, os que non sabemos, que vemos ali o director facendo cousas, e diste, ata que punto, que me decías, os músicos poden ir solos? Ou fai falta? Hai cousas que sí, hai outras cousas que... Que cousas decía Bernstein que saber dirigir é saber non molestar ao músico. Entonces eso tamén é casi tan importante como dar tal. Si ves que a cousa vai ben, que van por onde ti tal, que vai xunto, que vai tal, deixa. Tal, gradúas un pouco por aquí, por alá, pero tal. A función do director ven sendo unificar un pouquiño, é o intérprete real da obra. Cada un, ti estás aquí, outro ali, cada un pode ter a súa idea de como se fai esa frase, ou de para onde levamos este tal. O músico, o director, o que ten que facer é unificar esa idea nunha, para que sone todo, que non vaya cada un pola súa carretera, que vaya a cousa máis ou menos ordenada. Cando eso está, é máis ou menos, ao menos directo, pode surgir algo que teñas que corregir no mismo tal, pero, polo general, cantos máis profesionales sean os músicos, máis fácil é o chollo do director. Eso está claro. Dices que és compositor, que o que fundamentalmente és compositor. Que cousas compós? Síguese compoñendo a día de hoxe música? Eu no que máis me dedico é a facer arranxos, precisamente, que me encanta, casi me gusta tanto como a compoñer, encántame, flipame. Compoñer depende, hoxe en día o fuerte da composición eu creo que está máis no mundo audiovisual, no mundo do cine, da tal... Claro. Que no concepto de escribir unha obra para un concierto tal, que tamén non hai, que tamén non facemos, pero quizás é o que menos se conoce, é o que menos pulo dá. Penso que o fuerte que está no audiovisual. Penso, ao mellor. Tes demanda dese tipo de Non, cousas? eu non me dedico a eso en concreto, teño colegas que sí, pero penso que por aí eu xa che digo arranxos sobre todo, arranxos para bandas, para grupos, para orquestas, para tal, que queremos tocar esta, pero solo hai para piano e clarinete, facemos para banda e clarinete, facemos para banda e clarinete, tal. Claro. E aí artellas ti como podes. E como cando empezaches ti, desde cando levas, desde moi pequeniño? Na música desde os 8, 9 anos, non sei, desde sempre. Desde os 7 xa antes, estaba na escola de música, tal. E dai, nada, vas tirando, conservatorio, tal, vas empezando a facer... Aquí tuveramos a suerte, que eu creo que foi un poquinho que me despertou así a chicha de escribir, que temos un cuartetiño, 4 colegas de clarinetes, es que facíamos tamén, había que facer os arranxos para tocar, chorradas, caralladas de xuntarnos nós a facer as cousas, e empecín eu a facer tal, porque tamén eso, tiñamos un profesor aí no conservatorio que era moi bo da armonía, era un tipo, era increíble. Foi un pouquiño o que me despertou así, ostras, esta nota con esta nota, parece que sona ben, parece que funciona, tal. Por aí ve un pouco, despois, bueno, vas facendo, vas tal, vanche salindo camiños por aí, e vas tirando, e bueno, pois isto, parece que gústame, dáseme ben, vou tirar por aquí. Podes vivir deso, da música? Podes vivir da música dando clase, compoñendo, arranxando, tocando, con moitas cousas, hasta que un día aprobes unha plaza, unha cousa así guai, andas tirando de un pouco de todo, que bueno, non está mal. Queres dicir, está valorado, pensas ti, ou é o que se di sempre de que este tipo, sobre todo este tipo de música que se valora máis noutros sitios de Europa, non? Noutros países? Non sei, en Galicia temos bastante suerte con eso, gracias moito polo chollo das bandas. Temos moitas bandas, levantas unha pedra, salen 4 bandas. Hai moita cultura de eso, creo, sobre todo dos últimos 20, 30 anos para cá, pareceme a min, que sí que se valora máis. Hai conservatorios tamén en Galicia, hai dous superiores, que é unha cousa rarísima, hai movimento. Haber movimento sempre crea cultura alrededor deso, de que é unha cousa normal, de que é unha cousa... Hoxe en día nadie se alporiza que o fillo che diga, vou estudiar música, que dis, fai medicina... Non, esas cousas tal. En general, as artes eu penso que están ben valoradas. Non moito, pero, bueno, na súa... Non noto discriminación ao respecto. Eu, polo menos. Isto é unha asociación cultural, a Asociación Cultural Banda de Cámara. Non sei se hai moita diferencia entre a asociación propiamente e a banda, se facedes... Se a asociación fai alguna... A asociación, bueno, é unha
un instrumento administrativo, pois hoxe en día, xa sabedes, para facer facturas, para tal, tens que ter asociación, nos encantados. Pero despois o rollo, a organización é como, o sea, totalmente aberta, quero dicir, non somos unha cousa a directiva, outra cousa tal, non, os mismos da directiva son músicos, somos que un compañeiro fala cos músicos, fago os arranxos, outro fala... Vámonos repartindo. Podes ter socios nesta asociación ou tedes socios ou... Sí, bueno, de momento somos os 4, pero sí, totalmente, claro, como calquera asociación, sin ánimo de lucro nacional, pois... Xa para ir rematando, quería preguntarche pois os teus, se tes algunha obra favorita ou se animarías a xente que se queira chegar a este tipo de música, por onde poderíamos empezar? Porque mellor, eu que sei, Beethoven é moito así de comezo, ou non, ou que recomendarías ti? De feito, Beethoven é conocido por ser internacional, por ser atemporal, por ser de... Eu teño 3 de cabeceira, que é Beethoven, precisamente, Richard Strauss e Bach. Calquera deles son cousas que entran solas pola orella, precisamente Beethoven é conocido, chegou a nosos días, é dos grandes iconos da historia, non só da música, sino da historia, diría eu, por ser unha cousa que dá igual que entendas, dá igual que seas de aquí, que de lá, que é máis pequeno, máis vello, unha cousa que está tan ben feito, está tan ben pensado, que deste, hostia, pero... Claro, pero os que dixeches son moi grandes. Non sei se hai algún que distingue. Non é que é tan coñecido, que pena que non se coñeza tanto. Pois estes días, pasa que é americano tamén, sei che vale. Sí. Estes días estou lle dando moi fuerte a Gershwin. A George Gershwin, que foi un músico do século XX americano, que foi o que recolleu un poquinho a música máis tirando a jazz, a música máis lixeira e tal, e meteu-no na orquesta. E ten unhas obras preciosas, un concerto para piano en fa, a Rhapsody in Blue famosa, ten cousas exquisitas que estes días, bueno, preguntasme, para a semana dixoche outro, pero sí, non sei. E pois, bueno, en Galicia tamén, en España tamén temos xente que, por suposto, que fai cousas e tal. Pero, bueno, calquera cousa, calquera que se queira acercar, eu tiraría polos grandes, porque é o que está comprobadísimo que funciona, que triunfa, para que vamos a andar con... Inda que non me podas decir así, proxectos que ides ter de datas ou de concertos ou que sexa, non sei se algún repertorio no que esteades traballando ahora, algunha tampouco. O repertorio vai en función do proxecto. Se che digo repertorio... Todo super secreto. Non secreto, pero... Eu tamén son precavido, hasta que estea a cousa ben tal... Bueno, perfecto. Para que vamos a tirar foguetes. Non pasa nada. Estaremos pendientes das vosas novedades, así que nada, Santiago, moitísimas gracias por virse ata aquí. A vos. E que vaya moi ben, que sigades cos vosos proxectos adiante. Igualmente. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.